A través dun escrito presentado ante a Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, as confrarías de Rianxo, Cabo de Cruz, A Pobra, Palmeira, Guiño, Ribeira, Carril e Vilaxoán denuncian presuntas infraccións na dirección do Plan de Xestión do Libre Marisqueo por parte da Asociación Rañeiros da Ría, especialmente no que ten que ver coa vixilancia e a rexeneración. O plan de gestión, eles no seu plan puñían que se iba a vigilar, tanto de día como de noite, que iso é mentira, de noite non se está vigilando nada, tanto en esa zona, nos lombos, como en Cabío. O Boído vigílase porque quedalle cerca, como vigilan as súas autorizacións, se vigilan. Pero en tanto nos lombos como en Cabío non se está vigilando. En Cabío, exemplo, este ano non está habendo punto de control. Quer dizer, eso son cousas que no plan, si yo pos, non se están cumplindo, de que estás facendo un control sobre eso. Depois, a parte de regeneracións, non se está facendo nada. Rañeiros da Ría nacía en 2018, integrada inicialmente polas 12 confrarías de Arousa para asumir a xestión directa dos bancos de Cabío, o Boído e os lombos do Ulla. Sen embargo, a falla de entendemento e os conflitos entre confrarías provocaron que a maioría abandonaran o proxecto, quedando únicamente na actualidade os pósitos da Illa, Vilanova, Cambados e o Grove. Ademais do fracaso do proxecto, as confrarías asinantes expoñen o seu malestar ante a actual xestión que din non está a cumprir co plan aprobado pola Consellería ata o 2023. Por esta razón, piden a busca dun modelo alternativo e, no caso de non ser posible, que sexa a propia Administración a que volva a asumir a xestión das zonas de libre. Nós queremos os da Arousa Norte, máis está Villajuán e Carril tamén, creemos que a gestión non está sendo moi boa, no cal deberían de, polo menos, este ano sacarllo a Rañeiros, a que se non queren darllo a outras cofradías para gestionar, como éramos ao mellor nós Carril e Villajuán, ou Puebla e Cabo de Cruz, pois polo menos que se quera dar a Consellería este ano para investigar esas infraccións que se fixeron. Pola súa banda, dende a Consellería sosteñen que o plan presentado por Rañeiros foi aprobado en base a criterios técnicos e legais. Aínda así, investigarán as presuntas infraccións denunciadas polas confrarías discrepantes para, no caso de confirmarse, iniciar o correspondente procedemento administrativo.